A miña familia. 3 máis 1 igual a 7. Un conto de Isha Botín ilustrado por Gaspar Dalmas, da editorial Alvarellos. Todo sucedeu de sorpresa. Velaí, que un día a miña irmá e máis eu atopamos que na casa había outras crianzas e nós non as coñecíamos de nada. Que facían acó? A mamá explicounos que eran os nosos novos irmáns, pero moi novos realmente non eran, porque tiñan máis anos ca a miña irmá. Unha cousa estaba clara, da barriga da miña mamá non saíran. Pero estes 3 nenos eran os fillos do meu segundo pai. Mais onde estaba a súa mai? Non sabíamos. Mais o caso era que non vivía con eles. Agora vivían con nós. Botábamos o día a xogar. Vai a festa! Como éramos 5, pasábamolo de medo, tal como nun recreo. Ata podíamos xogar ás agachadas. O que pasa é que a miña irmá pequena acababa por se encabuxar e marchar porque nunca nos daba atopado. Por veces tamén as tiñamos boas, porque o meu irmán pequeno sempre me andaba nos xoguetes. E eu, que perrenchas collía, botábaos polo chan e íame refuxiar nos brazos da miña mamá. Viñan máis vaguas aos ollos, pero ela facíame acougar. Os meus irmáns achegábanseme, pero neses momentos eu quería a miña mamá para min soiña. Ata aquel momento vivíramos en Ruanda, onde a xente me gustaba moito porque era moi amable, mais agora chegara o momento de marchar. Íanme faltar os outeiros e as raiolas de sol sobre a colleita. No país novo ía un frío do demo. Todo era diferente. A xente tiña un aire triste e os nubeiros eran tan escuros e tan baixos que case sentía estourar os trebóns enriba miña. Tocounos ir a unha escola nova, de caras novas, nunha cidade nova, nun barrio novo. O resto da rapazada mirábanos como se fósemos extraterrestres. Os meus irmáns, a miña irmá pequena e máis eu, decidimos formar unha panda e chamarnos os 5. O resto da rapazada mirábanos como se fósemos extraterrestres. Non había nada nin ninguén que puidese separarnos. Aos poucos, as outras crianzas deixaron de ollarnos como se fósemos animais de zoolóxico. Comezaron a descubrir as nosas historias de Ruanda, que lles gustaban case tanto como o noso xeito de falar. Na casa, dedicábamonos a troulear, a carón dos nosos pais. Escachaban seguido con nós. A miña mamá e o seu mozo decidiron argallar unha festa fermosa para celebrar o ben que nos levábamos. A miña irmá pequena empezou a chamarlle papá ao noso segundo pai. Eu non. O día da festa pensaba en que moitas cousas cambiaran na nosa vida e que os cambios non teñen por que ser malos. Ao contrario. A nosa familia agora era diferente e grande.
E aínda podíamos entrar máis, porque, pasado un tempo, o corpo da miña mamá comezou a poñerse redondo coma unha nube. E aquí está o fin. Aquí se acaba o contiño este de editorial Alvarello Editora, colección Verdemar. Veña, ata outra historia.